O pasado 16 de marzo, o Consello Confederal, que é o máximo organismo de dirección entre congresos da CIGA, acordamos abrir un debate interno nas diferentes estruturas, nas federacións e comarcas, no camiño de plantexar unha convocatoria de folga xeral. O 5 de abril continuamos o debate no Secretariado Confederal e decidimos que era necesario que ese debate fora obxecto das asambleas de delegados e de delegadas que durante os días 10, 11 e 12 de abril estivo tendo lugar nas comarcas do noso país e donde nese debate, como conclusión dese debate nesas asambleas de delegados e de delegadas, a través do manifesto que se levou aos centros de traballo por todas e por todos vós, foramos tamén aí estendendo ese debate entre as asambleas de traballadores, entre as seccións sindicais e entre os compañeros e compañeras dos diferentes centros de traballo, nese chamamento a considerar que era necesario, que é necesario unha folga xeral para frear a grave situación de extensión de pobreza e de precariedade que estamos a viver. Despois de todo ese debate, consideramos o 24 de abril e así decidimos que fora no 1º de maio cando fixéramos ese anuncio que fixemos de que o 19 de xuño convocábamos folga xeral ante a desfeita que temos por diante e ante a imposición de un modelo de desigualdade social cada vez máis profundo nesta inacabável crise económica. Todos os indicadores públicos, como se leva dicindo, evidencian que medra o Producto Interior Bruto, pero que a participación das rendas do traballo van en descenso. A clase traballadora galega, en términos de Producto Interior Bruto, temos descendido un 3,4, mentres as rendas do capital aumentan o 1,5. A suposta recuperación económica non é real e reflítense nos datos da EPA deste primeiro trimestre, donde medra o paro, baixa ocupación e baixa poboación activa. E hoxe temos unha tasa de paro maior da do 2009. Hoxe temos unha tasa de paro do 15,8 frente ao 12,9 nos piores anos do comezo da crise. Prova evidente que a saída da crise, en todo caso, é certa só para os ricos que manteñen e aumentan a súa riqueza a conta da nosa pobreza. Hoxe, como xa se dixo, ter un traballo non permite vivir en condicións dignas. A reforma laboral introduciu unha escalada enorme, un rosario interminable de novas formas de explotación laboral que efectivamente fan medrar o emprego precario, aumentan as contratacións a tempo parcial e levan a que os traballadores, cada vez máis traballadores e traballadoras, ingresen menos da metade do salario mínimo interprofesional. Cada día son máis as persoas que estando no desemprego non perciben ningún tipo de axuda. Máis do 50% dos desempregados que hai na Galiza non cobran ningún tipo de axuda. Vemos tamén como as pensións non garanten un mínimo poder adquisitivo e como as sucesivas reformas das pensións levan a que en Galiza se consolide dunha forma case perpetua que teñamos as pensións máis baixas do Estado español ou que a pensión das mulleres galegas teña unha fenda superior ao 37%. Como vedes, ante esta estampa non exageramos e dicimos que estamos nun tempo de auténtica emerxencia, agravada por a actuación dun goberno en Galiza de Feixó, máis preocupado do seu futuro en Madrid, de suceder a Raxoi, que de tomar medidas para afrontar esta situación. E corremos o auténtico perigo da consolidación dunha situación social e nacional sin saída, ao que se lle suma un imparável avellentamento da poboación, unha emigración interminável que nos está a deixar sen xente nova, que nos está deixando sen futuro e unha destrucción diaria do noso tecido productivo e do noso cativo xa sector industrial. Sufrimos un goberno galego e un presidente que cada día demostra que ten máis vergonza de ser galego, indolente ante o que sucede en Galiza, acomodado no seu papel de servil criado ás políticas antisociais e antigalegas que veñen de Madrid e de Bruselas e incapaz de tomar ningunha iniciativa a favor do desenvolvemento económico e social de Galiza. E os exemplos témolos claramente recentemente coa lei de fomento empresarial aprobada dunha forma antidemocrática e golpista que baixo o nome de lei de fomento de implantación empresarial basea o noso futuro en competir no mundo en ter os salarios máis baixos,
consagrando a explotación e a depredación dos nosos recursos a través de proxectos de miga mineiros como que queren levar adiante no Concello de Touro ou a través dunha coletización salvaxe dos nosos montes propagando máis o risco de lumes de un modelo industrial claramente colonial impedíndose que a nosa riqueza, que os nosos recursos naturais, que a nosa enerxía, que as nosas materias primas sirvan para crear emprego e industrialización na nosa terra. É unha lei de abondo representativa do que defende o PP. Enxerlle máis os petos aos fondos de inversión en base á nosa ruína. Un presidente da Xunta que se mantén nun silencio cómplice mentres prosigue e continúan co espolio do noso aforro. Primeiro foi co asalto ás caixas de aforro, privatizadas e vendidas a precio do saldo a un banqueiro venezolano, hoxe, por certo, en serios problemas por fraude. E agora, coa operación no Banco Pastor, que o Banco Santander pretende integrar e facer desaparecer, e onde a desfeita dos despidos masivos que traerá e que xa trouxo, están as consecuencias que para o conxunto da economía galega veremos ao quedármonos sin, definitivamente sin instrumentos financieros propios para o noso tecido productivo e para as nosas familias. Por lo tanto, vemos como a concentración e a acumulación de riqueza vai parar a menos mans, cada vez máis enriquecidas e máis concentradas en territorios lonxe de Galiza. Impóñennos decisións políticas que rouban e saquean as maiorías sociais e someten a máis pobreza a conxunto do pobo galego. Por lo tanto, a crise económica que estamos a viver tamén nos entendemos que é unha crise política e institucional que cada vez é máis permanente, que é utilizada polo capital para afondar no modelo capitalista neoliberal que representa a chamada Unión Europea e que hoxe celebran, porque sei que están de conmemoración, e que fielmente tamén representa o Estado centralista español, porque así, desta forma, consigue incrementar a súa tasa de ganancia basándose en negar os dereitos dos povos e nacións que integramos o Estado español, pero tamén en sobreexplotar ao conxunto da clase traballadora. E que, ademais, pretenden perpetuar, consolidando este status quo, sen dar ninguna soa marcha atrás, as escaladas de ataques que estiveron levando adiante na última década contra os dereitos sociais e os dereitos laborais. Aquí enumeramos as sucesivas reformas laborais, a negociación colectiva, das pensións, privatizacións no ensino, na sanidade, de servizos sociais. Todo un rosario de intermináveis decisións políticas que estiveron perfectamente no seu inicio executadas primeiro polo PSOE e despois continuado de forma intensa polo Partido Popular e sempre perfectamente acompañados dos monaguillos de UGT e Comisión que con maior ou menor medida por acción ou omisión teñen tamén bendecido. E neste contexto o goberno español fai todo isto estando en minoría. Mantén con man de ferro estas políticas e estas reformas e mesmo ousa atreverse nos orzamentos do Estado a reforzalas, protagonizando a diario, como se nada fora, novos escándalos de corrupción e actuando coa tiranía propia do franquismo que criminaliza a resposta social contra as súas políticas e utiliza ao seu prazer todos os aparellos do Estado, sexa a policía ou sexa o propio Poder Judicial. O PP, que debera de estar ilegalizado, campa as súas anchas, mentres as forzas políticas da esquerda son incapaces de poñerse de acordo, nin tan siquera para impedir que estes orzamentos do Estado vayan adiante e perpetúen estas políticas. Nin siquiera son capaces de facer unha moción de censura. Nin siquiera son capaces de facer posible que se aproben proxectos de lei para que deroguen estas políticas que tanto dano fan a clase traballadora. E é por iso que ante esta cruda realidade e que está moito en xogo, nós decidímonos por actuar, por intensificar as mobilizacións, porque necesitamos recuperar os nosos dereitos laborais e sociais roubados, porque necesitamos recuperar os nosos salarios, porque necesitamos derogar a reforma laboral, a reforma da negociación colectiva, a reforma das pensións, pero tamén todos eses recortes de servicios públicos, ese intenso retroceso de liberdades públicas, e porque, ademais, queremos ter máis capacidade de combate para acabar cos ataques sistemáticos que se dan aos dereitos das mulleres. Un sindicato
Un sindicato merecedor de tal nome está na obriga de dar unha resposta. E nós, desde a CIGA, optamos por dar esa resposta, convocando unha folga xeral, sendo atrevidos e atrevidas e dispostos a ser criticados por actuar, que non a ser criticados por estar pasivos e estar na máis absoluta inacción ante o que está pasando. Se as análisis, se diagnose que facemos é certa, non podemos desentendernos do que está pasando, nin tampouco caer en comportamentos acomodaticios, non facendo nada para dar unha resposta. Debemos actuar sen medos, debemos actuar coa única preocupación de facer ben as cousas, como sempre fixemos, porque os resultados das folgas teñen sempre efectos positivos. Máis cedo ou máis tarde, seguir máis longe, seguir tampouco máis atrás no tempo, o que hoxe é a CIGA, o que hoxe é o sindicalismo nacionalista, está cheo de mobilizacións, de xornadas de loita e de folgas en solitario. Por lo tanto, como vedes, as folgas, sin medo, dan sempre resultado, porque somos capaces de incrementar e de dar unha resposta para que a clase traballadora teñamos máis instrumentos de combate. En todo caso, temos claro que as folgas que fracasan, as folgas que sempre teñen pior resultado, son aquelas que nunca se fan. Por iso damos pasos adiante e por iso convocamos folga 19 de xuño, como tamén convocamos folga en solitario contra a reforma das pensións no 2011, como tamén iniciamos o debate e fomos capaces de provocar que todo o sindicalismo tivera tamén que sumarse àquela xornada de folga que houve 29 de marzo do 2012. En todo caso, nós fixamos un chamamento a UGT e a comisións, seguimos abertos a que tamén coincidan con nós, pero tamén fixemos ese chamamento a CUT e a CGT, que seguimos esperando a que efectivamente se sumen con nós e a que non sigan esperando para sumarse a esta resposta do 19 de xuño. E facémolo convencidos porque a CIGA somos un sindicato vivo e que temos estrutura e que non queremos quedarnos de brazos cruzados ou estar a velas vir mentre nos roban a dignidade e mentre nos roban o dereito a protestar e mentre van paseniñamente asentando a lacra social que representa o avance para a clase traballadora do chamado pacto social. Resulta lamentável ver as críticas que nos lanza UGT Comisións por convocar unha folga xeral, negándose a traballar conxuntamente con nós para dar unha resposta contundente, pero mentres fan un emotivo, un entusiasta chamamento a patronal e ao goberno para que ante a arrepiante situación social e económica que vive a clase traballadora sexa no diálogo social donde poidan atopar unha solución. É escandaloso como apostan máis pola unión de intereses coa patronal e co goberno que pola unidade da clase traballadora, sin importarles que están desmantelando a loita sindical e a confrontación de clase que é necesaria incentivar e intensificar nestes momentos. En todo caso, nós non nos vamos resignar. Somos, e o temos demostrado na nosa historia, un sindicato firme, coherente, de confronto no poder e que queremos na inmensa forza que ten a mobilización, que apostamos polo sindicalismo de base, asambleario e de compromiso, de solidaridade, porque esas son as mellores armas que temos frente aos abusos da patronal e contra as alianzas do poder económico e do poder político por anular o que representamos como sindicato, pero tamén como movimento sociopolítico. Ademais, temos unha central sindical chea de compromiso e de militancia heroica que nas máis difíciles adversidades está desfacendo posible que a CIGA hoxe sexamos a primeira central sindical en afiliación, sexamos a primeira central sindical en delegados e delegadas nas empresas e que tamén na folga xeral volveremos a demostrar que somos a primeira central sindical na toma de iniciativa e na mobilización social. E ímolo facer vencendo todas as resistencias, todos os silenciamentos e censuras mediáticas, concienciando e convencendo con toda a inmensidade das razóns que temos, axudando a sumar todas as forzas que temos acumuladas,
axentando nos centros de traballo e nas rúas a folga xeral, conscientes do que significa, pero que tamén conscientes de que é a resposta necesaria que temos que dar, transformando, como facemos todos os días, a resignación e os medos en participación sindical, en acción colectiva organizada, que é a que nos fai avanzar como clase. Son tempos de loita e son tempos de ter iniciativas para defender os nosos dereitos. Como se dixo hoxe varias veces e levamos dicindo sempre, a loita é o único camiño, a que fai que o imposível sexa posível, como demostran as loitas que protagonizamos en duros e intensos conflitos en diferentes empresas e sectores no 2017 e no que vai no 2018, da que algúns se falaron hoxe aquí, da que empezan hoxe os traballadores da ambulancia ou da que levan xa meses os traballadores o personal de mantenimento do Cho en Ourense da empresa ferrovial, que saudamos e que damos o ánimo para que consigan o éxito da súa movilización. Estamos obrigados e estamos obrigadas a actuar. Estamos obrigados e obrigadas a pasar a ofensiva, a ter sentido histórico deste momento para que o sindicalismo, para que o sindicato siga sendo un instrumento reivindicativo útil, capaz, con alternativas e solucións ante o que está pasando. Por iso, dicimos que agora é o momento de desafiar o poder económico e o poder político, de demostrarles a nosa disposición de loitar polos nosos dereitos e por un futuro digno. Folga xeral que obriga o PP e a patronal a retroceder nas súas posicións antisociais, antigalegas e antiobreiras. Folga xeral para que o PP non siga facendo ouvidos xordos ao clamor social que demandamos pensións dignas, pero tamén como a mellor defensa ante a próxima reforma das pensións que están a preparar no Pacto de Toledo. Mentres non consigamos que se deroguen as reformas das pensións do 2011 e do 2013, seguirá o roubo a nosas pensións, porque seguiremos tendo que xubilarnos aos 67 anos, porque a ampliación aos 25 anos para o cálculo das pensións e da base reguladora seguirá sendo certo, e porque o factor de sustentabilidade seguirá estando en vigor e se nos aplicará antes ou despois, e que significa, como xa sabedes, que canto máis maiores vayamos, menos pensión cobraremos. Pero folga xeral para facerlles frente aos abusos da patronal, que paralizan a negociación colectiva, atacan as nosas condicións laborais e sociais e impoñen convenios e acordos marcos estatais que para nada dan cabida a nosas necesidades. Se nos traballamos, nos queremos decidir, non poden decidir por nos e sen nos en Madrid, nen nos convenios, nen nada que teña a ver cas nosas condicións de vida. Folga xeral porque temos que frenar ao Partido Popular. Unha vez máis, pretende facer máis ricos aos ricos e máis pobres aos pobres. Nunha prova de crueldade, pretende, nunha nova máis prova de crueldade do PP, pretende nos orzamentos do Estado un novo recorte ao sistema de protección por desemprego, unificando as prestacións asistenciais, ainda sendo competencia das comunidades autónomas, e pretende facelo por decreto para reducir o tempo e as cuantías de subsidios por desemprego. Por ese motivo, o 16 de maio, asiga en todas as comarcas, chamamos a concentracións diante das edificios da Xunta para protestar ante este novo ataque e ante a posición da Xunta de silencio absoluto. Folga xeral porque, como dicíamos, o recorte social e as privatizacións aos servicios públicos non nos podemos consentir nun momento no que medran precisamente os sectores desatendidos e sen ningún tipo de cobertura. Non podemos permitir que nos rouben tamén a sanidade e o ensino públicos. Non podemos permitir que o ensino e a sanidade deixen de ser galegas, públicas, universais, gratuitas e de calidade. Por iso mesmo, seguimos berrando que hai que derogar a LOMCE, pero tamén hai que derogar a reforma da Lei Galega de Saúde, como explicaba María Xosé Abuín. Folga xeral frente ao recorte de liberdades democráticas e ao retroceso de dereitos fundamentais a través da Lei Mordaza e da última reforma do Código Penal e da represión contra os que defendemos os dereitos da clase traballadora. Folga xeral porque o 8M non pode quedar, como dicía Marga, nun episodio perdido no tempo, nunha xornada que se quedou sin avances reais nos dereitos, que se queda sin avances reais nos dereitos das mulleres. Pero é o folga xeral tamén como demostración de solidaridade de clase, plantando cara a esa realidade que temos dentro da clase traballadora de explotados e sobreexplotados e que as reformas laborais e da negociación colectiva están impoñendo.
Temos a obriga de responder ante o perigo de que a precariedade e a pobreza laboral fáganse imparáveis, se asenten de forma permanente e definitiva, estendéndose a todos os sectores da clase traballadora, mas con elo debilitando a organización sindical e a organización dos traballadores e das traballadoras. Son precisamente os sectores da clase traballadora con traballo máis estável e con dereitos os que solidariamente nunha aposta por unha unidade de clase debemos demostrar conxuntamente a nosa capacidade e fortaleza do que significa estar organizados, do que significa termos un sindicato que é poder, un sindicato como fonte e instrumento de garantía para conseguir os nosos dereitos e para mellorar as nosas condicións laborais e salariais. Pero esta folga xeral, por último, trascende máis que ningunha outra anterior do ámbito estritamente laboral e vai máis alá, porque é a nosa moción de censura a que outros non fan, a estas políticas, a estes gobernos de corrupción, a este réximen podrido do 78 que pretenden manter a toda costa sen importarlles as consecuencias. E facemos este chamamento a folga convencidos e convencidas de que todas estas políticas podémolas cambiar, debémolas cambiar, mas tendo moi presente que os dereitos non se regalan, non se compran, nin tampouco veñen do diálogo social. Os dereitos conquístanse coa mobilización e coa loita, que é a vía para a defensa dos nosos dereitos, para alcanzar políticas alternativas coas que facer real o dereito a traballar e vivir dignamente na nosa nación, para que na Galicia, como dicíamos o 1º de maio, poidamos ter empregos, salarios e pensións dignas. Ánimo e adiante coa folga xeral, sen medo, con forza, viva a clase obreira galega, viva Galicia, ceibes en explotación.